Non é a primeira vez que se produce un incidente así. E máis, son bastante frecuentes. Os veciños e residentes nas zonas próximas a estes bloques de edificios ocupados, en pleno casco urbano, teñen que padecelos case a diario. Nesta ocasión foi de madrugada. Unha chamada dun particular alertou ao 112 da presenza dunha densa e mesta cortina de fume saindo dende unhas fiestras do edificio. Unha vez no lugar, os equipos de emerxencia procederon á súa extinción. Ao parecer só afectou a unha das vivendas, nas que se acumulaba tamén unha gran cantidade de lixo. Xa non había ninguén no edificio, xa que os seus ocupantes o abandonaran ao iniciarse o incendio. Ante este novo suceso, dende o Concello insisten en pedirlle ao Sareb, a sociedade propietaria deste bloque de edificios, que proceda de inmediato ao desaloxo destas persoas. Necesitamos que a Sareb tamén se implique á hora de facer ese desaloxo con celeridade, porque a veciñanza está padecendo episodios que lamentamos como goberno, non? Ademais diso, estamos estudando novas vías de actuación, ademais de prestar toda a colaboración que necesite a Sareb para producir ese desaloxo canto antes, estamos estudando novas vías de actuación por parte de urbanismo, como poderían ser sancións á propietaria dese edificio por temas de seguridade. Sabemos que hai ventás que están en mal estado, incluso tiraron recentemente obxetos á vía pública e, por tanto, a propietaria dese edificio, que é esa entidade bancaria, debería tomar cartas no asunto e actuar canto antes. Dende o Concello pouco poden facer. Aínda así non permitirán que a seguranza da veciñanza se vexa comprometida por este tipo de condutas impropias. Por parte do Concello de Ribeira estamos reforzando, xa digo, a presenza policial na zona na medida das nosas posibilidades. Sabemos que é insuficiente ese reforzo de 3 persoas, novos axentes no último ano, e queremos camiñar cara máis. Pero tamén sabemos que se ten que implicar corpos como a Policía Nacional, e nese sentido esperamos que ese desaloxo se poida producir canto antes, porque non queremos lamentar que esa inseguridade vai a máis e que algún día teñamos que lamentar danos persoais.